A cultura galega celebrou con poesía, ofrendas, exposicións, música e audiovisuais os 100 anos do nacemento de Xosé María Díaz Castro. Familiares, escritores e rapaces das escolas lembraron o poeta da Terra Cha o que este ano está dedicado ao Día das Letras Galegas. Palabras e flores para Díaz Castro. Galiza en min, meu Deus, pan que me deron. A Asociación de Escritores e Lingua Galega levou a cabo no Camposanto de San Xoán de Lagostelle, onde repousan os restos do poeta, unha ofrenda a un dos homes que máis influiu na poesía galega das últimas décadas. É unha poesía para aprender, é unha poesía para interiorizar, é unha poesía para transmitir. Os tres fillos do poeta asistiron aos actos. Residen no País Vasco. Achegámonos con dous deles, Maite e Íñigo, que había 25 anos que non a visitaba a casa natal do seu pai no Vilariño, un lugar propicio para as lembranzas. Pois mi padre era un hombre tranquilo, reflexivo, moi profundo, moi religioso, hondamente religioso e con mucho amor a su tierra. O centenario espertou tamén a memoria dos veciños da parroquia dos Vilares. Raúl Ríos, xubilado dos Altos Fornos de Euskadi, amante da poesía e escultor, pasou horas traballando neste busto do seu amigo. Na poesía de Díaz Castro está representada esta terra, está representada todo o ser desta terra. El soubo mellor que a nai de expresala. Pero as conmemoracións empezaron cedo, coa voz dos nenos, na Casa Banera, onde unha exposición reúne paneis sobre a vida do poeta e tamén manuscritos e obxetos persoais. Alumnos de escolas e institutos recitaron poemas de Díaz Castro e asistiron a un recital de dous na fronteira sobre poemas do escritor. Para min é pura luz. É unha persoa luminosa, sabia, serena, que coñece a alma humana. Todo polo seu veciño, polo seu poeta, que nacera un febreiro como este de 1914 baixo o ceo tráxico da Terra Cha.